O Concello de Pontevedra, boas noites, iniciou a implantación da modificación da ordenanza de veladores, dando solución a 3 casos prácticos en diferentes zonas da cidade. Nos segundos vemos os lugares onde se aplicou. Isto é Pontevedras 10. Comezamos. Na Praza da Estrela, na Rúa Cruz Gallastegui e na Avenida Augusto García Sánchez son os 3 puntos onde o Concello de Pontevedra iniciou a implantación da modificación de ordenanza de veladores. As terrazas da Praza da Estrela, de Cruz Gallastegui e do Román serán as primeiras onde se aplicará a ordenanza de veladores da cidade. A Xunta de Goberno aprobará as propostas de reordenación destes espazos. Os criterios a seguir son determinar o espazo da terraza e o número total de veladores que poden incluir. Finalmente, distribuir as mesas en función do número de metros da fachada do local. Neste último punto o que deixábamos era aberta a posibilidade, verdade, de que o Concello naqueles casos de saturación, de conflicto ou motivos de interese xeral se arrogaba a posibilidade de colocar ou diseñar os espacios para facelo. A concelleira de Promoción da Cidade e de Urbanismo aclarou que os veladores son elementos esenciais no modelo de cidade como dinamizadores económicos do espazo público, pero hai diversas disfuncionalidades, dixo, que o Concello ten que ir correxindo. Anabel Gulías tamén agradeceu a boa sintonía coa hostalería da cidade para adaptarse a estes cambios normativos. Co verán a volta da esquina, a Deputación de Pontevedra encargou á Universidade de Vigo un estudo sobre xestión forestal. A intención é, segundo afirmou a presidenta provincial Carmela Silva, afondar no comportamento dos montes da provincia ante a ameaza dos lumes forestais. O estudo encargado pola Deputación de Pontevedra á Universidade de Vigo sobre xestión forestal permitirá facer simulacións de comportamento dos lumes na provincia e proceder así do mellor xeito posible a frealos ou mitigalos. Si nos comprometimos a que íbamos a poner en marcha un estudio que iba a coordinar la Universidad de Vigo en la sede de Pontevedra y, por lo tanto, lo que estamos haciendo hoy es dar cumplimiento a aquel compromiso. La preocupación de esta Administración frente a la ausencia de una política forestal del siglo XXI nos lleva a tomar la delantera, a ser protagonistas de una acción que se base en estudios rigurosos que nos permitan, a partir de ese estudio, del análisis de las propuestas que se realicen, pues nosotros tomar nuestras decisiones y las medidas que consideremos que hay que poner en marcha. A presidenta provincial amosou a súa satisfacción porque con estas primeiras achegas de estudo liderado pola Universidade de Vigo poderase facer fronte a un dos problemas que afectan a provincia todos os veráns. Pero esta provincia somos monte, somos de monte, el monte tiene enorme potencial de futuro y para eso hay que cuidarlo, hay que tomar medidas preventivas. O vicepresidente Mosquera, que tamén participou na exposición, destacou o traballo feito ata o de agora, que foi introducir nunha cartografía todos os lumes que aconteceron en outubro do ano pasado, vendo como se produciron, a gravidade que tiveron e onde pararon. Con esta información, segundo explicou o nacionalista, preténdese coñecer que tipo de vexetación ou zonas que paran os lumes e cales son os puntos nodais nos que se pode actuar para evitar os danos. O PP denuncia que o bipartito da Deputación de Pontevedra só gastou 2,3 dos 22 millóns de euros que prometera en investimentos en estradas pro 2017. Ángel Moldes criticou que dende o goberno provincial soamente se actuase en 13 das 29 estradas previstas. E a día de hoxe, un ano despois, con todo o seu equipo, con todos os seus asesores, con todos os seus cambios, resulta que só foron capaces de gastar 2,4 millóns de euros, quere decir que só gastaron un 10% daquilo que iban a presentar. De 29 estradas só actuaron en 13. E, ademais, o máis triste, en moitas das que actuaron, en vez de facer e actuar con desarrollos completos deses viales, foron por tramos.
Os populares lembran que hai xusto un ano, 14 de xuño do 2017, dende a Deputación pontevedresa presentaban un plan para executar investimentos por valor de 22 millóns de euros nas estradas provinciais. Deses 22 millóns soamente se gastaron 2,4, quedando así o 90% sen executar, segundo denuncian os populares. Por esta razón, dende o PP pediron á presidenta que, en lugar de usar as roldas de prensa como propaganda, de a conta da nula xestión da Deputación para ser capaces de gastar soamente 2,4 millóns dos 22 prometidos para as estradas provinciais. O alcalde Lores comprobou esta mañá o desenvolvemento dos traballos de xardinería que se están a desenvolver na Praza de Galicia. O espazo permanecerá pechado ao público mentre se acondicionan os paseos de Xabre e se rematan os parterres de flores. Se vai a repoñer todo as esquinas de césped e se vai a repicar o césped para mellorar a súa calidade e se vai a actuar tamén nas dúas rotondas de cabeceira da Plaza de Galicia, na que está frente ao Froiza, que é dali, máis a que está en riba do aparcamento, e todas esas esquinas aí vaise quitar césped porque non funciona ben e se vai a poñer planta perenne. Vaise cambiar o rego tamén, con rego por goteo, que é máis ecolóxico, gasta menos auga e é de máis fácil mantimento. E agardemos que, nunhas 3 semanas ou así, 2-3 semanas, podamos ter rematado. En total, xa ten en conta que empezamos a semana pasada, co cal, aproximadamente 3 semanas ou así. Para reabrir a praza. Para poder reabrir a praza, sí. Os traballos de rexeneración paisaxística da Praza de Galicia, na que non se actuaba de xeito integral dende había moitos anos, está a centrarse nos espazos verdes, no rego e nos paseos. A empresa Ferroser é a encargada de executar esta obra valorada en máis de 51.000 euros. A intervención pode prolongarse 3 semanas se o tempo acompaña. Outra parte do proxecto é mellorar a xardinería das rotondas que están nas cabeceiras da Praza de Galicia, unha actuación que forma parte do acordo acadado coa Asociación de Veciños Campolongo e a Federación de Veciños Castelao para a aprobación do orzamento municipal. Seguimos con máis cousas. O Pazo de Mugartegui acolleu nesta xornada Estamos Preparados, un acto de recoñecemento no que Down Pontevedra Xuntos e a Fundación Vodafone España entregaron diplomas a 8 mozos con síndrome de Down que superaron o programa de formación en novas tecnoloxías. O Pazo de Mugartegui foi o lugar elixido para facer entrega dos diplomas a 8 mozos da Asociación Down Pontevedra que veñen de aprobar e pasar o programa de formación Yo me preparo en formación en novas tecnoloxías, un programa realizado coa colaboración existente entre Down e Vodafone España. A finalidade é que se visibilice a necesidade formativa de que as persoas todas necesitamos e, a súa vez, que teñan máis facilidades para incorporarse ao mercado laboral ordinario. Unha cita que contou coa presenza das empresas colaboradoras na cidade de Pontevedra neste programa. Nos tivemos a oportunidade de falar coa encargada da Devesa, que recomenda a todos os empresarios a formar parte desta iniciativa. Es una experiencia buenísima, la verdad es que fue una maravilla trabajar tanto con Xuntos como asociación como con Elga en particular, porque fue más fácil todo de lo que parecía en un primer momento. Al ser personas con síndrome de Down, parecía que la cosa se iba a complicar más, que el puesto no se iba a poder adaptar o lo que fuera, pero nada. Todo lo contrario, en 2 días estaba perfectamente adaptada a todos los equipos, siempre en contacto con la asociación permanentemente para todos los problemas que teníamos, o sea que una experiencia que yo aconsejo a todas las empresas, la verdad. E ademais, como non podía ser de outro xeito, tamén falamos cunha das protagonistas desta xornada, con Elga García, que nos explicou a súa vivencia e experiencia grazas a este plan. He estado trabajando para las panaderías de Devesa como promotora de productos de Devesa, dándolos a degustar a sus clientes. ¿Cómo fue esa experiencia? Pues muy buena. A mí me gustó mucho, sí. He tenido también el apoyo de las preparadoras laborales, de la Asociación Pontevedra Xuntos, y un día a la semana venían para informarles a qué panadería tenía que ir habitualmente todas las semanas. Cuando ellas venían ya se lo decía yo, o si no se lo comunicaba a través de WhatsApp. Un eido o da inserción laboral para as persoas con discapacidade no que xa se percorreu parte do camiño, pero onde queda moito por andar.
lóxicamente sempre queda moito camiño por percorrer, si que damos tamén o agradecemento ás empresas que están colaborando, pero estes actos o que nos axudan é a sensibilizar máis o tecido empresarial da zona e a que coñezan de primeira man o traballo que facemos para que lle dean unha oportunidade ás persoas coa síndrome de Down e discapacidade intelectual. Tralo éxito de anteriores edicións, o proxecto afronta o seu cuarto ano de evolución. Grazas ao programa Yo me preparo, se conseguiron durante estes 4 anos un total de 319 insercións laborais en empresas ordinarias de todo o país. Un tribunal popular xulgará entre o 25 e o 27 de xuño os acusados de matar a unha octoxenaria en Lérez durante un roubo. Os asaltantes entraron na vivenda da muller na madrugada do 29 ao 30 de xullo de 2016 e propináronlle unha brutal malleira. Finalmente da casa levaron 35 euros. A muller morría semanas despois no Hospital Montecelo. A Xunta de Galicia comezará as obras de reforma integral da Ponte da Barca na segunda quincena do mes de xullo. Os traballos teñen un prazo de execución de 5 meses e contan cun orzamento superior aos 930.000 euros. O Goberno autonómico deseñará un plan co que durante o día se poidan manter os dous sentidos de circulación. A Asociación Galega de Axuda á Adopción alerta da falta de familias para acoller menores. A Asociación Manaia vende incorporar esta medida de protección infantil ao seu labor, que até de agora limitábase á adopción de nenos. Segundo datos do 2015, das 300 familias acolledoras que había no Banco da Comunidade, foron só 163 as que o fixeron efectivamente. O alcalde de Pontevedra asinou hoxe o protocolo marco de colaboración do Concello coa Real Federación Española de Balonmán, a Deputación Provincial de Pontevedra e o Concello de Vigo. Con esta asignatura comezarase a dar forma á organización do Campeonato do Mundo de Balonmán Júnior que se vai desenvolver do 23 de xullo ao 4 de agosto entre a Boa Vila e a cidade de Vigo. Estamos a falar dun campeonato do mundo que vai a traer 24 seleccións e moitísima xente durante o verán do 2019 e que vai a poñer a provincia de Pontevedra, non só o Concello de Pontevedra e o Concello de Vigo, sino tamén Pollo, Sanxenxo, Bueu, en fin, e todos os municipios. A repercusión mediática vai a ser absolutamente en todos os municipios de Pontevedra, pero tamén en toda Galicia, ¿no? El tiempo corre y parece que no, pero ya nos queda prácticamente un añito para que esto comience y necesitamos pues estar todos a tope para hacer el mejor campeonato del mundo de la historia, porque así quiero que sea, queremos que sea el mejor campeonato para demostrar. Muchas veces la imagen que tienen en el exterior de nuestro país no es la que quisiéramos o la que realmente somos nosotros, y que vengan, que nos conozcan, que sepan cómo se trabaja, cómo hacemos las cosas, qué hospitalidad tenemos, cómo se disfruta de nuestro clima, de nuestra gastronomía, de nuestro deporte, de nuestra afición, pero sobre todo que vean que como organizadores también somos un éxito y somos grandes organizadores. Por lo tanto, esto vaya a ser un campeonato que beneficie a toda a provincia. A Deputación de Pontevedra obligatoriamente tiña que estar aquí, porque o deporte, que é unha grande revolución e que ten unha grande capacidade de visibilizar os territorios, ademais, ten cada día máis persoas que o practican, que o siguen e que se apasionan. O evento declarado de interese xeral por a Pontevedra e a Vigo no epicentro do balonmán internacional. 24 seleccións participarán nunha cita que se considera o segundo campeonato por escalafón da Federación Internacional. O protocolo marco asinado hoxe é o primeiro dunha serie que haberá que formalizar en próximas datas co fin de avanzar na organización do evento. Pois así poñémolo punto e final a este tempo de noticias aquí en Canal Rías Baixas. Poden seguir informados se queren en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Vémonos mañá a partir das 9:30 con toda a actualidade. Adeus.